A hostalaría recupera a súa actividade. Hoxe entraron en vigor os alivios das medidas restrictivas que permiten a mobilidade e a reunión de ata 4 persoas non conviventes. O Carballiño apostará pola FP Dual coa implantación da formación en soldadura e caldereiría. O Goberno mantivo unha reunión cos representantes do sector económico do metal e tamén do IES Chamosolamas. O Concello de Irixo inaugurou esta mañá o primeiro parque infantil cuberto coa visita da Xunta de Galicia que colaborou na súa creación. Moi boa noite a todos. Hoxe miramos de cara a fin de semana con algo máis de esperanza porque comezaron esas medidas máis livianas para loitar fronte ao coronavirus. Un alivio que se fixo grazas á evolución positiva do coronavirus e a baixada dos contaxios. De feito, hoxe seguimos baixando no Carballiño con 3 casos menos que onte e os concellos de San Amaro, Piñor e Beariz continúan a estar libres de coronavirus. A comarca baixa hoxe o número total de casos activos de coronavirus ata os 27, unha cifra que se mantén estable, xa que se equilibran os concellos que soben os casos cos que reducen as súas cifras. No Carballiño hoxe os datos baixan dos 18 de onte, os 15 casos de hoxe son 3 menos. Estas cifras comezan a aproximarse aos datos previos ao Nadal e os brotes que os fixeron superar o centenar de contaxios. Boborás é o concello que lle segue con máis casos, subindo os casos hoxe con 2 contaxios máis dos 4 aos 6. Segue o San Cristobo de Cea, que mantén 3 casos activos. O Irixo, Maside e Punsín contan cun caso activo cada un. Beariz, Piñor e San Amaro están libres de coronavirus. Os concellos do Ribeiro tamén amosan boas cifras baixiñas. Os concellos, ademais de Carballeda de Avia e de Castrelo de Miño, están libres de coronavirus. Arnoia, que levaba xa varios días tamén sen coronavirus, hoxe suma un contaxio. Ribadavia presenta hoxe 5 casos activos, un menos ca onte. A situación da capital da comarca é positiva, aínda que representa a cifra máis alta destes concellos. Seguenlle Leiro e Cortegada, con 3 casos cada un. No caso de Leiro mantén estable a cifra dos últimos días e Cortegada sobe un caso. Avión baixa hoxe 2 casos para contar con 2 contaxiados. Arnoia, Beade, Cenlle e Melón contan cun caso cada un. Todos manteñen a mesma cifra de onte, salvo Arnoia, que onte estaba libre de COVID e hoxe pasa a un contaxio. Carballeda de Avia e Castrelo de Miño mantéñense libres de coronavirus. Galicia continúa tamén a súa baixada de casos activos de coronavirus e a nova máis boa de hoxe é tamén a baixada da presión asistencial con 122 persoas menos nos hospitais. Nas últimas 24 horas, a comunidade galega conta con 222 positivos novos de coronavirus, facendo que restadas as altas os datos totais pasen os 6.273. A presión asistencial tamén descendeu, hoxe hai 4 persoas menos nas unidades de cuidados intensivos, ata as 117, e 118 ingresados menos en planta nos hospitais, ata os 447. Por áreas, na de Ourense Verín e o Barco de Valdeorras, hoxe rexístranse 28 xornadas xa de descenso de casos. Contamos con 9 contaxios novos e restadas as altas, a cifra baixa con respecto a onte en 52 casos, ata os 386 casos totais. Os hospitais descenderon tamén as súas cifras. Hoxe temos 3 persoas menos hospitalizadas en planta nos 3 hospitais da provincia, ata os 44, e temos 5 persoas tamén nas unidades de cuidados intensivos, igual ca onte. As rúas do Carballiño recuperaron hoxe certa mobilidade, acompañadas ademais polo bo tempo. Hoxe estreamos esas medidas restrictivas máis aliviadas do nivel 3 que permiten a apertura da hostalería, a reunión entre persoas non conviventes ata un máximo de 4 e tamén a mobilidade entre concellos que estean no mesmo nivel de restriccións.
O pasado luns, Sanidade establecía 3 niveis de desescalada das medidas restrictivas. As medidas entraron en vigor esta mesma madrugada. O nivel 3 será o que se aplique en 189 concellos galegos, entre eles a maioría da provincia de Ourense. Nas comarcas do Carballiño e o Ribeiro, os únicos concellos que non pasan a nivel 3, senón o 2, son Punxín e Beade. Estes concellos aliseran as restriccións, pero en menor medida. Así, a maioría dos concellos recuperaron as reunións de ata 4 persoas non conviventes, a mobilidade entre concellos que estean no mesmo nivel e as instalacións deportivas como as gimnasios poderán volver a abrir. A hostalería tamén recupera esa actividade neste nivel 3, cun 30% de aforo no interior e un 50% no exterior. Os hostaleiros amosáronse os ilusionados de poder reabrir os seus negocios, pero tamén con medo a un novo peche. Por suposto, isto, como dependemos do que diga a sanidade, dos contagios que haiga, a ver ahora, a Semana Santa como a plantean, que eso é moi importante, que non vayan a facer o mismo que en Navidades, porque entonces volvemos para atrás. Un pouco o ritmo, estamos a final de mes, todo influi un pouco. Ademais, o tema que a xente, hasta que volva a coller a rutina, vai costar un pouco. Para ver, cada vez que nos cerran é un pau para nós, e nós intentamos sempre ter con ilusión para atender a, bueno, o que podemos facer, non podemos facer moito, pero bueno, algo é algo. E bueno, cada vez que hai que ir mirando todo como vai indo, semana a semana, a ver se nos mantemos así. O importante é estar abertos. A xente animouse acompañando esta nova liberdade co bo tempo, que deu unha tregua. Nas terrazas dos bares, a frase máis escoitada foi "xa era necesario despois de tantas semanas". Isto é unha alegría. Hai que tomar medidas, pero a verdad é que facíanos falta, porque foi moito encierro, entre que estuvo mal tempo e que estuvemos encerrados. A verdad que agora hoxe, solo ver isto así, xa parece que me subeu unha alegría polo corazón, que, bueno, estou feliz. Temos que ter cuidado, seguir tendo cuidado, pero que sigamos así, polo menos, con moito cuidadiño. O Diario Oficial de Galicia, publicado onte con estas novas medidas, tamén incluía un plan deseñado pola Xunta de Galicia para unha hostalería segura. É o máis destacado este plan co que conta xa a hostalería para aperturar e traballar de xeito seguro. Os locais teñen obrigado a colocación dun cartel no que indiquen o aforo permitido nesta situación e o aforo en condicións normais, tanto para o interior como para as terrazas. Para axudar a detectar posibles contactos de brotes, haberá que facer un rexistro de clientes. O local pode obter un código QR que deberá instalar de xeito visible, pero que aínda non está dispoñible. Os usuarios, mediante a aplicación Pascovid, tamén poden rexistrar a súa visita no local. Para os que non conten con esta aplicación, os locais disporán dun código personalizado de rexistro. Ademais, os corpos e forzas de seguridade do Estado realizarán actuacións de control preferentemente unha vez a semana nos locais. Iso sí, todas estas medidas non terán carácter obrigatorio ata o 5 de marzo a partir das 12 da madrugada, mentres a actuación de control da policía só será para informar sobre estas novas normas. E seguimos a falar destas terrazas que hoxe recuperaron a súa actividade, xa que este vindeiro luns, día 1 de marzo, remata o prazo para solicitar o permiso de ocupación destas terrazas. A área de Servizos Públicos do Concello do Carballiño recorda que o vindeiro 1 de marzo finaliza o prazo para a solicitude de ocupación estacional das terrazas da hostalería, que comprende dende o día 27 de marzo ata o 31 de outubro. Ademais, está habilitado o número de teléfono 662 198682 para atender as posibles dúbidas que teñan os solicitantes. Tamén destacan que este ano se investiu a demanda do tempo de ocupación, pasando a ser máis demandada anual
que a estacional debido á nova realidade derivada da pandemia e que tamén se aprobou no pleno do mes pasado que este ano non se ían a cobrar as tasas pola instalación das terrazas. O Carballiño apostará pola FP Dual coa formación en soldadura e caldereiría. Mantivo unha reunión o Goberno do Concello coas empresas do sector do metal e tamén co Instituto Chamosolamas. O Concello do Carballiño, o IES Chamosolamas e GRI Towers e Grupo Dizmar, como empresas punteiras do sector do metal de Galicia, veñen de reunirse para colaborar e impulsar a implantación da formación profesional dual en soldadura e caldereiría, co obxectivo de mellorar o emprego a través dunha formación de calidade, así como de dotar a estas empresas de profesionais asustados ás súas necesidades reais. As empresas facilitarán os períodos de práctica e o apoio de profesionais con ampla experiencia neste sector. Mañá sábado, día 27, o Carballiño recupera a súa feira tradicional con todos os postos habituais, algo que non se facía dende o pasado 16 de xaneiro. Logo da retirada de parte das restricións que dificultaban a realización da feira, a concelleira de Servizos Públicos, Rosa Fuentes, anunciou que mañá sábado volverían a ter presenza na vila todos os postos adxudicados, xa que nas anteriores edicións só estiveron presentes os postos de agro e alimentación. Os postos deberán ter unha separación de 1,5 metros entre eles e cumprir as normas vixentes en materia sanidade. Ademais, Rosa Fuentes fixo un chamamento á veciñanza e aos visitantes para que disfruten da feira con responsabilidade e prudencia. A canceira do Carballiño amosa moi boas novas. Hai 2 anos tiña 300 animais, víronse moi reducidos. A súa ocupación ata chegar agora a únicamente un 20%. O Refuxio da Medela, no Carballiño, é unha das 4 canceiras da provincia de Ourense xestionadas pola Deputación. Neste espazo destinado á recollida de animais domésticos abandoados e a busca do seu dono ou dunha nova familia, nos últimos 2 anos, os animales que se recollían descenderon notablemente, pasando de ter case un cheo total con máis de 300 ata quedar soamente nun 20% desta cifra. Ademais, nos principais meses da corentena, paralizouse a adopción para evitar os rumores de que había que utilizar os animais únicamente para sair á rúa. Hoxe Badal Televisión ofrecelles unha reportaxe na que falamos co coordinador destas instalacións para saber como é o seu funcionamento e cal é o proceso a seguir para poder adoptar a un animal. Han estado algúns anos casi ao límite da capacidade, pero agora mesmo, por sorte, pois, non hai máis de 45 animais neste momento. Parte deles incluso están nese período de 10 días, no período legal que temos que mantelos antes de ser entregados en adopción. Pero, por sorte, últimamente estamos entregando todo o que chega e nos últimos 2 anos, en 2019 e 2020, entregamos máis animais, saíron máis dos que entraron, co cal a población de residentes pois, nos 400 baixou considerablemente, non temos máis alá do 20% do que chegamos a ter. En 2019, onde xa empezamos a descender en número porque foron máis as saídas que entraron, o 2020 foi evidente que foi un ano especial. Houbo menos entradas, pois que se recolleron menos animais, especialmente cando no confinamento duro e tamén agora, recolleronse menos, pero tamén houbo menos saídas porque durante o confinamento evitamos, o sea, interrumpimos todas as adopcións para evitar aquelas especulacións que había de si había xente que procuraba facerse con animais para poder sair, ademais, pois aqueles creo que foron 2 meses, prácticamente 2 meses, desde o 10 de marzo, 2 de maio creo que empezamos a outra vez animais, interrumpimos todas as saídas.
O pleno de onte no que se aprobaban os orzamentos para este ano no Carballiño segue dando que falar. Os Espazo Común emitiu un comunicado no que quixo explicar pormenorizadamente os motivos do seu voto en contra. Consideran que os orzamentos son unha copia do 2020 e que non teñen en conta a pandemia. Espazo Común asegura que a aprobación de onte no pleno dos orzamentos se fixo como un mero trámite, deixando a importancia no gasto no remanente. A formación considera que non se pode quitar importancia á xestión de 9,7 millóns de euros. Afirman que a proposta feita polo Goberno foi case un calco dos orzamentos do ano pasado, sinalando que só dúas partidas das 226 fan referencia ao COVID-19. Destacan que non hai unha soa partida de axudas a autónomos, comerciantes e hostaleiros. Recalcan que se seguen a outorgar subvencións a dedo nun ano no que, ademais, non sabemos con seguridade que actividades se poderán realizar. Reseñan que as partidas de política social e as de medio rural padeceron severos recurtes cando o capítulo adicado ao persoal segue subindo. O Concello do Carballiño anunciou que esta fin de semana teríamos a tan agardada apertura do Parque da Alameda, onde puidemos ver a 2 operarios realizando tarefas de limpeza e desinfección. Os parques infantís foron o primeiro que se precintou e se pechou para os usuarios no pasado mes de marzo, antes incluso do confinamento xeral. Dende aquel entón no Carballiño non puideron estar operativos, supondo que os máis pequenos tivesen que buscar espazos como o entorno da Veracruz ou o Parque Municipal como a zona de xogos. No último pleno, celebrado onte, a voceira do Bloque Nacionalista Galego, Sofía García, preguntaba pola apertura dos parques, xa que hoxe mesmo serían os bares os que retomasen a súa actividade. O alcalde Francisco Fumega asegurou que esta mesma fin de semana volverían a estar operativos con medidas de seguridade. Dende onte puidose ver a 2 operarios de limpeza facendo labores de desinfección. Pensado abrir algún día os parques infantís e as zonas públicas, porque mañá, con sorte, abrimos outra vez a nosa hostelería. E, home, os nenos tamén teñen dereito a, cumprindo a normativa, por suposto, e haberá espazos ou estruturas que non se poidan abrir, pero... O fin de semana esperemos que sí. Hai estruturas que non as vamos a abrir. Bueno, sí, por suposto, claro, a ver, pero bueno, un pouco habilitarlle algo, porque creo que... Xa se castigaron ben. Creo que demostraron ser moi responsables, incluso máis responsables que moitos de nós adultos, non? E seguimos a falar de parques porque hoxe o Irixo inaugurou o primeiro parque cuberto. Estivo tamén ali a Xunta de Galicia que colaborou na súa creación. A directora xeral de Administración Local, Natalia Prieto, visitou esta mañá o proxecto Irixoga, un parque infantil cuberto destinado a fomentar a conciencia ecolóxica, no que a Xunta colaborou cunha achega de máis de 34.000 euros. A visita tamén acudiu o delegado territorial da Xunta en Ourense, Gabriel Alén. Pois vemos hoxe aquí ao Concello de Irixo invitados polo seu alcalde para visitar esta mellora, este parque infantil cuberto que se realizou este ano coa axuda da Xunta de Galicia, coa financiación da Xunta de Galicia. Trátase de pequeñas melloras que se realizan en entornos rurais, en beneficio, dende logo, dos veciños, canalizados estas demandas a través dos alcaldes, que son os que mellor coñecen, non, as necesidades dos seus veciños. E son axudas que se convocan dende a Xunta de Galicia cada ano. Este ano mantemos o mesmo orzamento que o ano anterior, 4 millóns de euros para estes pequenos proxectos, non, que dende logo melloran os servizos municipais de uso público. Pois pretendemos continuar nesta liña de colaboración porque é fundamental para pois o benestar, como digo, do rural en toda a comunidade autónoma de Galicia. O parque sitúase fronte ao pabillón municipal de deportes e é accesible dende o CEIP da Virxe da Pena. O espazo conta con xogos adaptados a distintos rangos de idade, cun pavimento que garante a seguridade e con 4 parterres, un areeiro con pá e unha mesa de traballo para que os nenos poidan adquirir conciencia do respecto do medio ambiente levando a cabo labores de plantado ou de coidado de especies vexetais. O alcalde Manuel Cerdeira agradeceu esta colaboración e ofrecemento de seguir colaborando.
As gracias á Xunta de Galicia, representada aquí pola súa directora xeral Natalia, porque que estas axudas permiten que os concellos do noso rural poidan disfrutar de unhas actividades que ao mellor os nenos do rural non terían acceso a elas en comparación cos nenos da cidade, porque parques infantiles, a verdade, é o primeiro parque infantil coberto que temos no noso concello. Entón, moitas gracias á Xunta de Galicia, moitas gracias a Natalia, a Gabriel, o noso delegado. Esperamos seguir colaborando porque demóstrase que a colaboración entre as institucións permite desarrollar e fortalecer o benestar dos nosos veciños. E seguimos no Irixo, porque ali o delegado territorial da Xunta, Gabriel Alén, continuou coa súa rolda de visitas aos alcaldes para coñecer as necesidades de cada municipio. Nesta ocasión, co desprazamento ao Concello do Irixo, mantivo unha reunión co seu alcalde Manuel Cerdeira na que analizaron as principais demandas deste municipio en relación á administración autonómica. De primeira man os proxectos e os problemas de cada un dos concellos, que é o mellor xeito de buscar unha cooperación interinstitucional para o ben común do cidadán e continuando, agora escoitar o alcalde e ver na medida posible que é o que podemos botar unha man pola mellor situación para os seus veciños. En concreto, o rexedor trasladoulle ao delegado territorial a necesidade de seguir a afondar na marca o Irixo, mellorar o abastecemento de auga en varios núcleos do concello e información polo miúdo das vivendas de promoción pública. Queria dar as gracias a Gabriel porque aunque hoxe sea o día que veo o Irixo, el desde un minuto no cal foi nombrado delegado estuvo sempre receptivo, estuvo para o noso carón para todas as demandas que lle pedimos, aunque non físicamente, si estuvo connosco sempre desde o primeiro momento, darlle as gracias sempre pola súa amabilidade, pola súa receptividade en calquer momento, sexa a hora que sexa, sexa o día que sexa, e hoxe aproveitaremos que está aquí para facerlle unha serie de demandas de infraestructuras e varias cousas que temos programadas e que queremos presentarlle e a ver, esperemos que nos a reciba, que nos axude como nos leva axudando ata ahora e outra vez aproveitar para volver a darlle as gracias. Pola súa banda, o delegado fixo balance dos investimentos da Xunta de Galicia neste concello, destacando o recente anuncio da Consellería de Medio Rural de integrar dentro da segunda fase do Plan de Pastos montes veciñais do concello de Irixo para promover un mellor aproveitamento dos recursos naturais. O Concello de Ribadavia aproba a supresión das tasas aos seus hostaleiros. Noelia Rodríguez presidiu onte o seu primeiro pleno como alcaldesa de Ribadavia e o Concello aprobou a supresión das tasas á hostalería, evitando que no actual contexto de crise teñan que pagar polas súas terrazas. Fíxose coa previsión de axudar o sector coa apertura de hoxe. Consideran que a supresión das tasas á hostalería é unha axuda moi importante, xa que un sector moi golpeado pola crise. Afirman que o sector merece este esforzo por parte do Concello, que reduce 20.000 euros en ingresos, pero que o futuro goberno se comprometía a aprobar este tipo de axudas e unha liña directa á hostalería e outros sectores como autónomos, pemes e viticultores, así como a desempregados en prestación en Ribadavia. E se hoxe non foron ao cine, aínda teñen a oportunidade de ver a película brasileña Bacurau este domingo ás 7 da tarde no Cineclub do Carballiño. O filme brasileiro Bacurau é premio do xurado no Festival de Cannes, dirixida polos coñecidos cineastas Cleber Mendoza e Juliano Dornelles e protagonizada por Sonia Braga Udoquier. Trátase dunha mestura de cine de acción, aventuras e thriller que foi colleitando premios a nivel internacional dende o ano 2019. Os dous pases son en versión orixinal subtitulada ao castelán. Un foi esta tarde e o seguinte este domingo 28 de febreiro ás 7 da tarde no Auditorio Municipal Manuel María do Carballiño. Hoxe 26 de febreiro é o Día Mundial do Pistacho.
Este é un alimento con moitas boas propiedades para a saúde e un dos froitos secos máis valorados pola gastronomía, xa que nos axuda a regular o nivel de colesterol, manter unha boa presión arterial, controlar o peso e levar unha dieta equilibrada. Son moitas as vantaxes dos pistachos, aínda que o seu prezo é bastante elevado, porque a planta que os produce tarda uns 7 anos en producir froitos. Este domingo volve a xogar o Arenteiro e será contra a Unión Deportiva Ourense e vai a ser no campo de Barbantes, en Troques de No Espiñedo. O Arenteiro enfrontase este domingo ás 4:30 da tarde á Unión Deportiva Ourense. O encontro debería celebrarse no campo local do Espiñedo, que segue inoperativo por causa das filtracións de auga ao terreo de xogo. Deste xeito, o partido trasládase, como xa se fixo nas últimas ocasións, ao campo da Regueiriña, en Barbantes. O encontro poderase seguir de xeito virtual a través da TVG. Temos por diante, tanto na comarca do Carballiño como na do Ribeiro, unha fin de semana de bo tempo. Para mañá sábado no Carballiño temos temperaturas moi similares ás de hoxe, 18 graus de máxima e 6 de mínima. Ceos olleiros, iso sí, colgan algo de néboas, sobre todo pola mañá. O domingo completamente despexado e solleiro e con temperaturas algo máis baixas, 17 de máxima e 4 de mínima. O luns comezaremos a semana cunha nova suba das temperaturas e con ceos principalmente despexados con algún intervalo nuboso. Nada de mañá sábado tamén vai a comezar con néboas no concello de Ribadavia, pero despois irá despexando. As temperaturas serán algo máis altas que as de hoxe, 19 de máxima, 6 de mínima. O domingo vai a estar con ceos totalmente despexados e con temperaturas que continúan a ser máis altas do agardado para esta época do ano. O luns van a continuar esas temperaturas altas, sobre todo as máximas 19 graus e mínimas de 6 graus. Teremos, iso sí, algún intervalo nuboso. Agora, ao remate deste informativo, lles convidamos a ver a reportaxe que fixemos no refuxio de animais da Medela. Esta fin de semana, se queren seguir estando informados, xa saben que poden facelo na nosa página web www.badalnovas.com ou tamén na nosa página de Facebook. Dende aquí que desfruten desta fin de semana, deste alivio das medidas, ademais, co tempo tan bo que imos a ter, pero iso sí, queremos lembrarlles que non baixen a garda. Seguimos a ter a enfermidade, segue habendo moita xente ingresada nos hospitais, xente que morre tamén cada día, así que desfruten, pero con moitísima responsabilidade. Que pasen unha moi boa fin de semana e volvemos o luns.